Xa fai 106 anos que conmemoramos o Día de Galicia. O 25 de xullo converteuse nunha data de afirmación colectiva por primeira vez en 1920, grazas ao traballo das Irmandades da Fala, un movemento galeguista que naceu para a preservación da lingua e da identidade galegas. Dicía Castelao que hai unha forza que nos empurra cara ao mundo e outra que nos xungue á terra nativa. Esas dúas forzas son as que sinto eu. Galicia está na miña fala, nas palabras que escribo, nos recordos de todo o vivido cada vez que vou, nas persoas que residen na terriña, pero que seguen formando parte da miña vida, e sobre todo nese vencello emocional imperceptible á vista, mais que enche o meu corazón. Aínda que a miña presenza en Galicia sexa intermitente, Galicia vive perennemente en min onde queira que eu vaia. Feliz Día da Matria Galega!